E logo o público de hoxe está perfecto, está guapísimo, listos para unha boda. Así que, Padre Novoa, cando queira. Vitorino. Espera un momento. Vitorino, vostede é o noivo, non? Non é o mago. No. Que hai que ter claros os papéis. Pois teremos que oficiar. Sobre todo porque este home, en fin, tampouco é que sexa un adolescente. O Teremos mellor que ir rápido. non temos moito tempo, o mellor. Non pasa nada, Se alguén quere botar escuba pola boca, aquí este o momento. Polo meu aprezo, ademais. E casaremos. Casaremos. Hai ganas, Casaremos. Vitorino? Bueno. Home, Vitorino, con esa actitud non podemos ir a ningún lado. Bueno. Vitorino, colócame a pajarita, que ainda non nos casamos e xa te me estás vestindo mal. Todo Normal que arreglo. queiramos ir rápido porque despois temos velutina, Claro. Marisco debía ir un pouco... Pues nada, Vitorino, podemos empezar, ¿no? Vitorino Agustino, da Gandeiría, acaba de vir de torear con ese nome fantástico. Sí. Vitorino. Vitorino, sexamos francos. Españoles. Vitorino, queres a Leti da taberna como muller, como esposa? Home, pero non vai ser como a can. Callo, un momento, joder, que aquí co cobro son eu. Sí, non o medio pensionista. Bueno. No, como penses moito, No, aquí que- votamos aquí o día, Vitorino, que Perdóname, tampouco... cariño, pero quen tiña que pensar era eu. Ti que duda tes, quero decir. Sí. Se acabas de coñecela, non? Parece que estás... Sí, un pouco. Como que un Vale, che ben, Vitorino. Vamos a... Leti da taberna. Queres a Vitorino Agustino como home na enfermidade, sobre todo na enfermidade, pero na saúde, algún Xa, momento xa, terá por xa, aí, xa. na felicidade, na alegría, na tristura, e por favor, serás capaz de non espertalo ás 4 da mañá cando chegues dun monólogo? Pa que é unha darlle a cosa moi pastilla, importante, como... pa darlle a pastilla é a miña misión. Eu quero se... Bueno, non sei se quero. Sí. Depende. De que depende? Se ten un apelido composto igual co nome, o mellor sí. Ah, pois iso, si vamos poñer problemas xa, antes de empezar, pois xa me contarás. Pero, a ver, casamos ou non casamos? Ai, que susto me deu. Entra por aquí, atención. Padre, por favor, que temos la mariscada preparada. Mi madriña. Que pasou? Isto... A ver, este Vitorino non será o da Macarena, non? Porque non lle ia moi ben. No, a da Macarena non. No, de Macarena xa se divorciou. Padre, Vai pero estar- esta xente vense a opoñer a nosa boda. Que vos vides Bueno, a opoñer a pois, nosa... o casamento tense que producir. Se alguén quere impedir este casamento, que fale agora ou que cale para sempre. Exactamente. Padre, por favor. ¡Alto ahí, por